Asistimos a unha charla na aula sobre alimentación en pacientes oncolóxicos, unha das actividades organizadas este ano por Somos Unidos por el Cáncer con motivo do Día contra o Cancro Infantil. Es un tema que muchas veces se olvida, pero que es verdad que es muy necesaria para poder llevar mejor la enfermedad, el tratamiento, soportarlo mejor. En España diagnosticanse 1.400 novos casos de cancro infantil o ano, pero afortunadamente a porcentaxe de supervivencia é cada vez maior, cunha media do 80%. No caso de leucemia, o máis frecuente na nenez, pasouse dun 30% hai 30 anos ao 85% actual, e seguimos avanzando. Lo importante es el tratamiento integral, porque sufre el niño, sufre la familia, pero a nivel de toda España están trabajando coordinadamente para que también los cuidados paliativos y todo el tratamiento pues sea lo mejor posible para que esta enfermedad, pues si en el caso que no sea curable, por lo menos que sea una enfermedad crónica. Nesta loita é fundamental tamén unha boa comunicación entre os hospitais e os pediatras de atención primaria para que o diagnóstico sexa o máis precoz posible. Pero tamén debemos traballar na prevención. Uns bons hábitos de alimentación desde os primeiros anos de vida, así como o exercicio físico e evitar o sobrepeso, poden ser os nosos mellores aliados. Sobre todo o que se recomienda é o consumo de verduras, frutas, evitar ou limitar, sobre todo non evitar, o consumo de carnes rojas e ciertas formas de cocinado, de preparación dos alimentos, como poden ser as parrillas, os alimentos moi pasados, moi fritos, e ir máis a alimentación, cocidos, plancha, horno ou incluso a utilización do microondas. Pero a loita contra o cancro infantil tamén tivo en Lugo unha parte lúdica. Un grupo de nenos e pais e nais gozaron dunha xornada que incluiu, entre outras actividades, varias manualidades, como esta de globos, rotuladores e papel. Mira, tenemos la carita, ahora tienes que pintarme la boquita y vamos al círculo rojo ahí. Unha das que causou máis sensación foi a do karaoke, no que se animaron a participar nenos e nenas como Claudia. Os máis pequenos da casa tamén serán os protagonistas doutra iniciativa que terá lugar o 14 de maio, Somos Chef, un obradoiro de cociña no que poderán participar nenos e nenas de ata 16 anos. Levamos un ano e aproximadamente 3 meses e o balance realmente moi, moi positivo porque, como ben dices, levamos un ano de moitísimo traballo, de moito esforzo, pero tamén de moitísima colaboración e de grandes satisfaccións. Unha gran satisfacción tamén para ti colaborar con esta asociación desde o seu nacemento e que continuará no futuro.